Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. El sector más golpeado por la crisis económica es, sin lugar a dudas, el de la construcción. De hecho, el sector inmobiliario, el boom inmobiliario, es considerado como el gran responsable de la difícil situación que atraviesa España en estos momentos. De los más de 5 millones de parados, cerca de 800.000, entre 800.000 y 1 millón, provienen de la construcción. En Galicia, más de 30.000 personas de este sector buscan en estos momentos un puesto de trabajo. Y un último dato: el visado de viviendas en el Colegio de Arquitectos de Galicia ha caído a su mínimo histórico, con solo 203 viviendas visadas en diciembre del año pasado. Para hablar de la difícil situación que atraviesa la construcción, esta noche está con nosotros el decano del Colegio de Arquitectos de Galicia, don Jorge Duarte. Gracias por aceptar la invitación de Galicia Opina y bienvenido a Popular Televisión. Hola, muy buenas noches. Y como siempre están conmigo en esta mesa, me acompañan 4 profesionales del mundo de la comunicación y del periodismo. A su lado está el experto en consultoría institucional, José Antonio Constella. ¿Qué tal, José Antonio? Bienvenido. Muy bien, buenas noches, Carla. Buenas noches. En el otro extremo de la mesa nos acompaña esta vez Virgilio Costas, periodista. ¿Qué tal? Muy bien, buenas noches. Buenas noches, Virgilio. A su lado, Pepe Castro, un habitual ya de este programa. Buenas noches, Pepe. Hola, buenas noches. Y finalmente Ana Peón, una colaboradora también habitual de este programa. ¿Qué tal, Ana? Buenas noches. Buenas noches. Bien, el señor Jorge Duarte es arquitecto de profesión, obviamente, licenciado en la Universidad de La Coruña, un máster de rehabilitación por la Universidad de Santiago y desde hace poco más de un año es el decano del Colegio de Arquitectos de Galicia. Según los datos facilitados por el colegio, estamos hablando de una bajada del 90% en el número de visados, ¿no? Pasando de, y cito porque los números son escalofriantes, 46.881 viviendas visadas en el año 2006 a 4.687 en el año 2011. Son cifras tremendas, ¿no? Estas, o sea, vamos a ver, ¿esto nos supone directamente la destrucción de un sector? Prácticamente sí, as cifras realmente son así de dramáticas. É posible que no ano 2007 houbera demasiadas vivendas, se estuvera construindo demasiado en canto a segunda residencia, pero ahora mismo con 4.700 vivendas realmente o sector da construción e en especial os arquitectos están nunha situación dramática. A veces cando falamos de crisis os arquitectos solo somos unha parte moi pequena dese sector da construción e eu creo que realmente a crise faise especialmente relevante no sector da construción porque confluen a crise económica, a crise financiera e o sobredimensionamento que había anteriormente. En su profesión, entre los arquitectos, estamos hablando en Galicia de un 40% de paro, ¿puede ser eso? ¿Es así? ¿40%? Sí, realmente dos arquitectos que hai asalariados son a menor parte. En general, a maioría dos arquitectos traballan nun estudio propio ou con algún compañeiro, son estudios dunha escala moi pequena e son poucos os estudios que realmente teñen asalariados. Esos estudios, pois, moitos tiveron que pechar ou reducir significativamente a súa plantilla, co cal o incremento de paro é moi grande. Pero o máis grave para min é a situación profesional de moitos arquitectos que están intentando manter o seu estudio e que non son capaces de chegar a final de mes para pagar a hipoteca ou para pagar igual a ese colaborador que tiña. A reducción nos ingresos dun arquitecto pois aproximadamente é de a terceira parte do que ingresaba anteriormente. Que quere decir? Que son 1.000 euristas ahora? Ou menos incluso. Digamos que o proceso dun arquitecto desde que remata a carreira hasta que empeza a traballar é un proceso bastante difícil de empezar a traballar un estudio, colaborando, tendo algunha obra, ir pouco a pouco. Bueno, realmente estamos moitos, despois de 10, 15 anos de profesión ou 5 anos, nesa situación como se acabásemos de rematar a carreira intentando buscar a nosa primeira obra. O triste é iso que tamén aqueles que están acabando ahora que igual nunca fan a súa primeira obra e teñen que emigrar. Este sector ha pasado de ser el gran motor económico durante muchísimos años a convertirse en un verdadero lastre ahora. ¿Usted cree que se ha demonizado al sector de la construcción como el causante de todos los males? É posible que o sector da construcción estuvera sobredimensionado. Digamos que a inversión en ladrillo era como ese valor seguro que todos sabíamos que nunca iba a baixar, tanto fora a segunda residencia como a vivenda habitual. Realmente
chegou un momento que hubo un exceso de oferta, sobre todo de oferta, aquí hai que facer diferencias entre o que era a vivenda para segunda residencia, a vivenda en zonas costeiras, que esa vivenda sí que non ten saída a día de hoxe, e o que era a vivenda nas cidades que moitas veces se empregaba como inversión, pero que a maioría das veces vai dar cobertura a xente que necesita unha residencia para ser a súa vivenda habitual. Está claro que era excesivo, as 47.000 vivendas que había en Galicia, que se facían en Galicia, eran excesivas. A demanda en Galicia pode ser aproximadamente 20.000, 25.000, e o problema é que mentras non se recupere ese stock, que ahora mismo é imposible porque realmente está faltando financiación, non falta xente que iría a unha nova vivenda, o problema é que ao final non consigue demanda existe, la demanda existe, sí, ¿no? O que non consigue a financiación para poder vivir. Mentras non se acabe tanto co stock de vivenda que hoxe en día está baleira, que non consigue financiación para venderse, pois non poderá renovar o sector. ¿Tienen ustedes alguna idea de cuánto tiempo se necesita para que el mercado absorba ese stock de viviendas? Hay estudios que aproximadamente con este ritmo de producción de viviendas de 4.700, en 5 anos ou así, poderíamos empezar a pensar que estaríamos recuperando sobre as 20.000 viviendas ao ano. Pero, sin embargo, esos números así en bruto non son realmente significativos, porque hai cidades que empezan a ter esa demanda. Se hoxe en día pudiéramos poñer no mercado vivenda a un precio razonable, vivenda sometida a algún régimen de protección, ou vivenda que non fora que non se hubiera que pagar o precio excesivo do solo que se estivo pagando anteriormente, sí habería demanda para esas viviendas. Eso supondría la intervención del Estado, de las administraciones públicas, ¿no? Y la cosa me parece que no está el horno para esos bollos, ¿no? Sí, parece que non está para invertir, pero bueno, parece que non sempre hai que pensar en que hai que ter acceso a vivenda en propiedade, que moitas veces hai que fomentar políticas de alquiler de vivienda. Esa era precisamente mi segunda pregunta. En los países de nuestro entorno vemos que el acceso a la vivienda no necesariamente se realiza o se lleva a cabo a través de la compra. Es decir, tener una vivienda no significa solamente tenerla en propiedad. En Francia o en Alemania es común, o en Inglaterra es común el alquiler, y el alquiler por muchísimos años. ¿Tenemos que cambiar nosotros de modelo o de cultura? Eu creo que realmente cando noutros países se apostou polo alquiler é porque non se ten ese sentimento da propiedade que temos aquí, de que a vivenda é esa inversión segura que nunca vai baixar. Digamos que a sociedade cambiou, xa non temos ese concepto de que o traballo que temos é para toda a vida e que non imos ter mobilidade. Hoxe en día estamos nun mundo moito máis dinámico e non sempre hai que pensar que cando accedes a unha vivenda é para toda a vida, porque a veces as condicións nos obligan a cambiar tamén de espacio onde traballar. Digamos que o mundo é moito máis global e os cambios de residencia son máis habituais que antes. Por eso, eu creo que o punto de acceso á vivenda en propiedade non será tan prioritario e debía haber unhas políticas activas por parte dos gobernos fomentando o alquiler hasta que unha persona pode decir que está establecida e poda chegar a acceder a vivienda en propiedade. ¿Usted tiene la impresión de que hemos tocado ya fondo? Quiero decir, ya estamos en lo más bajo que podíamos llegar de esta crisis en este sector. ¿Hay alguna expectativa de que los años que vienen van a ser mejores? Eu creo que máis abaixo non podemos, o sea, ese número de 200 vivendas nun mes realmente é como son números dos anos 70 en este país. Máis abaixo non podemos, o tema é, chegamos abaixo e vemos a luz ao final do túnel. Eu creo que en canto a vivenda nova todavía non, por qué? Porque realmente ahora estamos totalmente dependientes do que decidan os mercados, a confianza, eso que oímos todos os días a nivel global. Mentras non haxa unha confianza no sistema económico e volva a fluir o crédito, non poderemos medrar. O que temos que pensar en novas vías. Non todo ten que ser que a construción produza vivenda nova. Temos que pensar que o sector da construción ten que poder seguir dando traballo a ese gran número de parados que ti mencionabas antes, e para eso non é todo construir nova vivenda cun precio elevado que depende únicamente do acceso dunha familia. Hai que buscar en outras vías de rehabilitación, de mellora
das vivendas existentes, de mellora da eficiencia enerxética, hai que buscar outras vías porque o sector da construción é necesario recuperar postos de traballo. Ustedes apuestan por la rehabilitación como una forma también para absorber ese volumen de desempleo que existe en el sector, ¿no? Sí, parece que en estos momentos falta esa financiación a gran escala, entón sí que podemos hablamos apostar. De rehabilitación, perdone, hablamos de rehabilitación urbana, entiendo. Sí, normalmente cando falamos de rehabilitación en estos momentos de crisis non estamos falando únicamente de rehabilitar vivendas en cascos históricos, estamos falando de regeneración urbana, desas áreas da cidade dos anos 40, 50, hasta os anos 80, nas cales as condicións das vivendas eran moito peor, non había temas de aislamentos, impermeabilización, temas de accesibilidade, temas de habitabilidade. Bueno, todas esas vivendas realmente necesitan unha intervención sobre elas, necesitan mellorar sobre todo a súa eficiencia enerxética. Si pensamos no que consumen esas vivendas por falta de aillamento e por ter uns sistemas de producción de calor moi antiguos, poderíamos amortizar esa inversión en temas enerxéticos nun período que se fala entre 5 e 10 anos, aproximadamente 7 anos. É necesario eso e, sobre todo, é necesario mellorar as condicións de accesibilidade. Esas vivendas dos anos 50 moitas veces son habitadas por xente moi maior e seguimos con vivendas sin ascensores. Aí o sector da construción ten unha vía para poder intervir. E, ainda que falamos que as administracións en estes momentos non están para facer grandes inversións, sí que temos que ser conscientes que debíanse centralizar os esforzos sobre actuacións que teñan que ver actuacións conxuntas sobre un edificio ou sobre unha mazá. Non podemos pensar que con dar unha axuda para cambiar as ventás dunha vivenda actuamos sobre o problema. Debíamos de ter unha concepción arquitectónica global de todo o edificio para mellorar as súas condicións e aí é onde deberíamos de volcarnos. ¿Qué administraciones deberían intervenir aí? Las locales, la administración autonómica... Nesta sociedade na que vivimos é difícil a quen lle corresponde, pero está claro que estamos en unha era de definir competencias, exacto. ¿no? Sí. Hasta ahora as competencias de vivenda están con unhas axudas a nivel nacional que son as que inciden na rehabilitación e nos temas de acceso a vivenda, as políticas de vivenda de protección. Acaba de sacar a Xunta de Galicia unha nova lei, entón, ¿no? realmente, digamos que o Estado decide cal é a cantidade e as comunidades autónomas son as que deciden onde invirten. De feito, hoxe firmábase por parte da Consellería de Medio Ambiente con 38 concellos para as áreas de rehabilitación integral. Bueno, realmente as competencias son nas tres escalas, porque por outra banda os concellos teñen capacidade para intervir a través da xestión do solo para poder poñer no mercado solares nos cales, por exemplo, se poda acometer vivenda de protección pública para alquiler. Una última cosita que me podrá informar seguramente. ¿Dónde está el problema de la especulación? ¿Dónde se origina? ¿Se origina en el suelo, en el precio de tasación del suelo? Realmente, ¿o se origina en la incorporación de valor añadido en la construcción? Realmente... Porque sigue siendo muy especulativo este sector. Quiero decir, en las grandes ciudades no parece que la crisis haya hecho bajar los precios de manera sustancial, ¿no? Realmente na planificación urbanística o que busca é que se repartan as plusvalías que xenera o planeamento. Cando un plan di que aquí se pode construir baixo de 4 ou baixo de 2, realmente é o plan o que lle está aportando ao propietario un beneficio nese momento no que di canto se pode construir. O que busca o plan ou o que a urbanística debería conseguir é que ese beneficio do propietario teña unha repercusión non só nel, sino en toda a sociedade, que se repartan parte desas plusvalías a través de cesións, de equipamentos, de urbanización. Realmente ese é o concepto e iso é o que debía de impedir que o precio subira con ese valor. Por eso a veces hai que pensar en que ten que haber outras políticas, non só expropiación, pero sí de xestión pública do solo, para conseguir que non sexan uns poucos propietarios os que obteñen un gran beneficio, sino que eso se poda repartir a través de toda a comunidade sin que creza moito solo. Digamos que as políticas urbanísticas desde os anos 50, que están en marcha en outros países están tamén, deben de intentar evitar que o propietario do solo obteña uns beneficios desproporcionados facendo que a vivenda sexa moi cara.
Bien, abrimos, si le parece, un turno de intervenciones, de preguntas a mis colegas. Ana, por favor, empieza. Sí, hola, buenas noches. Buenas noches. Yo quería hacerle preguntas sobre una serie de cuestiones que ha dicho. Ha hablado de la eficiencia energética y de las actuaciones que se pueden acometer. ¿Tienen ustedes datos aproximados de las viviendas construidas en Galicia? ¿Cuántas están en una situación buena en materia de eficiencia energética y en cuántas sería necesario actuar? Y otra cosa, hablábamos antes de la crisis del sector, del escaso número de viviendas. Al mismo tiempo se ha producido un descenso en los precios de la vivienda. ¿Cree usted que ha tocado suelo este descenso en los precios de la vivienda o que todavía va a bajar más? Y una última cosa, ya en ese momento estábamos debatiendo sobre el futuro de la enseñanza. A mí me gustaría preguntarle cuál es su opinión sobre la enseñanza, las enseñanzas de arquitectura en Galicia y si cree que es necesaria alguna reforma. Vale. Cando preguntas sobre a eficiencia enerxética, non? Cales son as condicións do parque edificado, temos que ter en conta que hasta os anos 80 ou anos 79 apróbase a primeira normativa básica de edificación que regula as condicións de illamento da vivenda. Deberíamos de pensar que toda aquela vivenda construída con anterioridade aos anos 80, 84, 85, máis ou menos non conta con esas condicións de illamento que hoxe en día se requerirían. Incluso algunhas posteriores tamén, porque realmente o que temos que valorar aí é canto podemos aforrar millorando os aillamentos que temos no edificio, millorando millores ventanas con rotura de ponte térmico, con doble cristal, e hai un parque edificado anterior aos anos 80 que representa máis do 60% nas cidades. Estou falando de datos de cidade, non sabería decir en povos. Co cal, en esos edificios, actuando sobre o que é a pel, os aillamentos, o acristalamento e sobre os emisores de calor, pois realmente o aforro, se hai estudios que cuantifican en aproximadamente 7 anos esa recuperación de inversión. Por qué? Porque non temos que perder de vista que as empresas enerxéticas teñen unha obligación, en xeral o temos os países, non polo compromiso de Kioto, de reducir emisións de CO2, pero a quen máis lle afecta é as empresas de produción de enerxía eléctrica, de enerxía en xeral. Co cal, esa reducción de emisións de CO2 temos que facela entre todos. As empresas de produción de enerxía eléctrica serían as que poden colaborar a veces en reducir os consumos das vivendas. Reducir o consumo reduce as emisións. Realmente esa é unha liña de actuación clara, xa non só, creo que para toda a sociedade e as administracións públicas, e no outro tema que falabas de hasta onde caerá ou hasta onde temos que asustar o precio. Eu creo que o precio a día de hoxe na vivenda xa construída, nese stock de vivenda que está baleira, está asustado. Digamos que cando un promotor pagou por un solo unha cantidad, o que estará intentando é non perder. Nun momento dado, igual tiñamos expectativas de crecimento sobre ese valor que pagaba antes de construir, pero que tampouco pode pagar por debaixo no cal comprou. Entón, eu creo que o asuste no precio da vivenda está feito, na vivenda xa construída, creo que está nos seus puntos máis baixos e que sería difícil pensar que a vivenda vai a seguir baixando de precio. E con respecto ao tema de estudios, de si hai moitos arquitectos e deberíamos de regular de outra forma as enseñanzas, eu creo que as escolas, a enseñanza universitaria, non? Sempre está plantexado desde un punto de vista bastante de acceso libre, no cal se regulan unhas condicións na Escola de Arquitectura da Coruña, 200 estudiantes ao ano, por nota. Parece que fai uns anos ese número era válido. Realmente ahora parece que somos moitos arquitectos, pero porque realmente hai poucas vivendas para facer. Creo que a veces os arquitectos estamos moi centrados únicamente en facer edificios de vivendas ou edificios de equipamentos, non? Durante a carreira estudiamos outras moitas cousas, estudiamos temas de protección ambiental, de urbanismo, de temas de interiorismo, de eficiencia enerxética. Digamos que a profesión sí ten unha formación moi amplia e hai outros campos de traballo, temas de paisaxe tamén, por exemplo, non? O problema é que cando todo o mundo quería ser arquitecto e facer
moi bons edificios dos cales, sentirse orgulloso, ao final non todos podemos ser ese gran arquitecto que está facendo palacios de congresos. Todos queremos ser el Guggenheim, non? Sí, e non é posible, o sea, realmente ten que haber moita arquitectura que se faga con sentido común e algún caso moi especial que requira un gran arquitecto, pero a maioría dos arquitectos teníamos que actuar con sentido común, buscando diversificar as nosas opcións de traballo e aportando en todos os campos e non únicamente facendo edificios emblemáticos ou edificios de vivenda. Pepe, por favor. Casi todos os expertos e non expertos coinciden en que despois da crisis nada vai a ser igual. No sector da construción, entre a construción que era, digamos, a gran defensa e o gran baluarte do progreso económico de España antes da crisis, e a situación actual que dunha tremenda baixada, como ben acaba de decir, neste sector, por onde albisca vostede que vai a estar a virtude, o termo medio, onde a construción realmente sexa un valor importante dentro da economía, sin o boom anterior nin a crisis actual. Aí si hai uns datos a veces bastante claros de número de demanda de vivenda nova por número de habitantes, e aquí falase aproximadamente de entre 20 e 25.000, pero que tamén ten que ver moito ca pirámide de población, e en Galicia en concreto temos unha pirámide de población bastante envellecida, co cal a demanda é menor que en outras zonas do país. Pensando que poda ser a mitad do que se puido facer nos anos de maior boom, nos anos 2005, 6, 7, deberamos de pensar que plazo de 5 anos ou así poderíamos estar nese número de vivendas, sobre todo nas zonas das cidades, que se poda poñer vivenda, como decía antes, a un precio razonable, sometida a algún régimen de protección, ou polo menos que se consiga o solo máis barato. Co cal, todo ese sector, todas esas profesións que hasta hoxe estuveron traballando na construcción, necesitamos darlles outra saída, e esa saída está moi clara, como decía antes, porque é o que pasa no resto de Europa. Aquí o peso da rehabilitación é aproximadamente un 27, algo menos de un 30% do produto, do total da construción. En países como Dinamarca acércase ao 80%, en Alemania está cerca do 60%, e o cambio é brutal entre unha cultura e outra. Ademais, hai un dato moi importante. A nova construción, da inversión de cada euro, o 70%, na nova construción de cada 100 euros, 50 euros son para man de obra e 50 euros son para material. No sector da rehabilitación, de cada 100 euros, un 70%, 70 euros son para pagar man de obra e un 30% para material. Co cal, eu creo que nestes momentos que temos un problema acuciante que é o paro, e sobre todo temos moitos oficios e moitas profesións que estaban perfectamente capacitadas, é moi triste ver que se poda perder esa capacidade de traballo desa cantidad de xente, e non falamos únicamente de albañiles, sino é todo un sector que é moito máis amplio, fontaneros, carpinteiros, os que fan as portas, pero que é un sector moito máis amplio do que a veces vemos. Realmente a rehabilitación é aquel campo no cal podemos dar maior cobertura a esos profesionais. Virgilio. Yo quiero volver sobre el precio de la vivienda, porque hoy se conocen los datos de las hipotecas del mes de febrero y la caída fue del 47%, del 47% del número, pero el 49% sobre el capital hipotecado. Y el precio medio en Galicia de las hipotecas ronda los 80.000 euros, con lo cual en el 2007 andaba por los 160.000 de media, con lo cual la caída es bastante importante. Y la pregunta es si tienen estudios en el Colegio de Arquitectos del coste real de la obra y el precio que se pagaba, si es la diferencia que había, porque la sensación es que era no solo por el precio del suelo, sino por el precio después de la venta, que había una gran parte de sobrevaloración, y en cuánto puede estar esa diferencia, ¿no? La repercusión del suelo, el precio real de la construcción, que bueno, eso supongo que los arquitectos lo tienen más a mano. Y pues una última cuestión es lo de esos dos grandes arquitectos, esos edificios emblemáticos, la sensación de que también ahí hay un poco de sobreprecio, ¿no? Ya no por meterme con la Ciudad de la Cultura, sino con todas estas estaciones de AVE, auditorios, que
que en Galicia creo que hemos puesto 3 para cada sitio, pero parece que hai un pouco de sobreprecio en unha desas cosas, ¿no? Sí, con respecto ao valor do solo, realmente os precios da construcción están bastante claros e esas tablas que usamos sempre para valorar e todos os arquitectos cando pedimos presupostos sabemos o que máis ou menos costa o sector e tamén os estudios que hai a nivel global. O precio está estancado ou caendo desde o ano 2006 o sea, de feito baixou porque ante a falta de traballo os constructores intentan manter os postos de traballo e baixou. Cando eu estudiaba para 20-25 anos, falábase de que nunha promoción o solo debía ser a quinta parte, o coste do solo, a quinta parte do que era a promoción. Se estamos falando dun precio de venta que pode ser nunha cidade de 1.500, o precio de solo debía ser 300 euros, 500. Nos anos 2000 a 2007, moitas veces era moito máis caro o precio do solo que o precio de construcción. Estamos falando que un precio de construcción hoxe en día poderíamos falar dun abanico entre 700, 900 euros, hasta 1.000 podría ser un precio razonable, e o resto é solo, non? Cando falamos de nova vivenda, ese precio moitas veces estaba por riba do valor de construcción. Creo que nin no 20% que se falaba un pouco utópicamente fai 20 anos, nun precio de solo sempre controlado, pero eu creo que tampouco o mismo tanto por cen. Quizás unha porcentaxe de un 30% do valor da obra global sería un precio razonable. Pero para eso é necesario que se poda cambiar a cultura e entender que a administración debe de actuar sobre o precio do solo. O urbanismo realmente é o que xenera ou dá a oportunidade de xenerar as plusvalías e a administración aí debe de ter unha certa cautela para poder poñer vivendas no mercado a un precio razonable. Moitas veces pensamos que ten que ser un sector desregulado, non? Bueno, hai sectores como a sanidade ou a educación que ten unha certa regulación e cando aquí se fixo a aposta por desregular o solo, por desgracia non conseguimos mellorar. Entón, unha certa regulación o mercado do solo ten que ter para intentar controlar os precios e aí é necesario un pouco a concienciación de toda a sociedade. As vivendas sometidas a algún régimen de control de precio non son só para as clases desfavorecidas. En outros países, a maioría da sociedade accede a vivendas sometidas a algún régimen de protección. En régimen de alquiler muchas veces. Sí, en régimen de alquiler sobre todo, porque creo comprar que... en el centro de París es inviable, ¿no? Para una familia normal. Sí, pero eu creo que sí que a clase política e a sociedade, creo que o máis importante é que a sociedade lles demandemos esa acción. E cando falabas dos arquitectos emblemáticos, que esa pregunta de que tanto dano nos fai moitas veces del arquitecto estrella que vai por libre, creo que esa dabas case a contestación. Vivimos na comunidade dos 3 aeroportos, das 3 universidades, que teremos as 3 estacións intermodais ou 5 dunha escala sobredimensionada. Entón, creo que esta sociedade está asumindo claramente que non pode ser o que era. Nin podemos ter 3 universidades, nin podemos ter 3 aeroportos, nin podemos pensar que sempre, cada cidade, cada vila, ten que ter o seu auditorio, o seu edificio emblemático. Creo que vivimos moi por riba das nosas posibilidades e temos que adaptarnos. E aí creo que os arquitectos ou algúns arquitectos lle fixeron un certo dano á profesión. A profesión de arquitecto realmente é intentar cubrir as funcionalidades dun cliente utilizando os mínimos recursos necesarios e un pouco eso, o sentido común, a racionalidade, o que un arquitecto debe de aportar á obra. Non precisamente debe de ser cómplice deses excesos, sino que un arquitecto debe de intentar aportar sentido común e racionalidade, con menor cantidad de recursos, aportar o máximo posible en funcionalidade e a poder ser tamén en mellorar as condicións de calidade de vida dos usuarios.
Bien, José Antonio, la Sí. última pregunta. A mí me interesa mucho, lleva interesándome tiempo, en Galicia, que es una comunidad anárquica, terrible, en el tema de la construcción, ¿no? O sea, yo lamento que sea así. Se ha ido trabajando mucho con el tema de la ordenación del territorio. Cada gobierno ha ido sacando su ley de ordenación del territorio, unas más acertadas, más apegadas a la realidad y otras yo creo que menos. En momentos de crisis, ¿cabe seguir apostando por la ordenación? Yo entiendo que sí. Pero lo pregunto al decano del Colegio de Arquitectos. Y luego me interesan mucho dos cosas más pequeñas, ¿no? Una es, ¿qué hacemos con ese stock de segundas viviendas en la costa que ha contribuido, a mi juicio, a enfear, que no existe este término, pero yo creo que viene muy a cuento, toda esta costa nuestra que es espectacular, esas segundas viviendas, esos parques, bueno, en fin, y por último, en estas épocas de crisis no cabe el recurso a la tentación a construir con menos calidad para abaratar costes? Ben, me alegro da pregunta. Con respecto á ordenación do territorio, creo que nestes momentos de crisis é cando máis conscientes temos que ser que hai que intentar poñer sentido común e ordenar. A planificación urbanística que vivimos a veces do diseminado, do disperso, encarece moito a prestación de servicios e obliga unha vida moitas veces atado ao vehículo privado. Por qué? Porque ninguna política de transporte público funciona ben ca dispersión de poboación. Creo que na ordenación do territorio nestes momentos é onde temos que intentar buscar consensos que fagan que os plans xerais non sexan documentos que se tardan moitos anos en debatir e que sobre todo fan que se produzan peleas políticas electoralistas de corto alcance. Cando un fai un plan xeral, cando un concello fai un plan xeral, ten que ser consciente que é como esa pequena constitución que ten que regir o seu futuro e que debe nacer co maior consenso posible, porque é a única forma de que haxa un acordo e que realmente se respete máis adiante e non estar sempre cambiando continuamente. E con respecto ao tema da segunda vivenda, eu creo que evidentemente houve un exceso de crecimento, moitos municipios costeros, e aí hai que entender que hai un problema de financiación nos concellos que foi bastante grave, ou é bastante grave. Moitos concellos se financiaban a través das licencias, e iso realmente era un pouco dramático. Era unha tentación diabólica. Canto máis se construían, máis licencias teño, máis servicios lle dou aos meus ciudadanos, e unha política de corto alcance, porque a medio plazo e ahora teño que darlle servicios a todas esas vivendas de segunda residencia que se ocupan un mes o ano, pero sin embargo lles teño que dar servicios os 11 meses restantes. A vivenda de segunda residencia creo que era un enemigo que estaba aí dentro que non o estábamos vendo. Realmente era obter beneficios a través desa licencia, pero nos xenera dos problemas a medio plazo. Un, o paisaxístico, do cal falábamos, esos sitios da Mariña Lucense ou da Barbanza, nos cales hai unha desproporción de edificación e que ademais a esa vivenda turística hai que darlle servicio durante todo o ano sin que realmente teña un usuario que devolve esa riqueza no día a día no consumo. Falabas da crisis e se a crisis nos pode facer que se abaraten os materiais de construcción e que se deteriore a calidade da edificación. A crisis pode ter elementos negativos, un deles é ese, empeorar a calidade da construcción. E eu creo que aí é onde a veces, por un lado, temos que reivindicar a figura do arquitecto, que debe de ser ese garante de que non... Ese garante de que realmente a vivenda a edificación sigue mantendo unha calidade. Digamos que o arquitecto é o que en momentos de crisis con menos recursos ten que poder aportar solucións máis económicas para manter a funcionalidade. E por outro lado, cando falamos de crisis tamén, e esta é unha sensación que a veces me preocupa, que non podemos pensar que agora, como hai crisis, se alguén nos propón facer un macroedificio nunha zona costeira privilexiada, pode ser eso a solución á crisis. Temos que ser moi cuidadosos e que non debemos de permitir que decisións que por sentido común non debemos de tomar, empuxados pola necesidade de crear postos de traballo ou unhas hipotéticas milloras de xeneración de postos de traballo ou económicas, nos permitan abrir a man cando, se non houbera crisis, non o faríamos.
Señor Duarte, creo que hemos hecho un repaso bastante amplio al sector, seguramente que nos olvidamos de un montón de cosillas, pero lamentablemente no tenemos mucho más tiempo. Le agradezco mucho su participación y seguramente que nos veremos pronto, porque es un tema que resurge diariamente, cotidianamente, ¿no? Muchísimas gracias por su participación y buenas noches. Muchas gracias a vos por tenerme invitado. Nosotros hacemos una pequeña pausa de 2 minutos y volvemos con el resto de la actualidad del día. Hasta ahora mismo.